Pois temos que falar agora de fútbol, do fútbol, como digo eu sempre, con mayúsculas, das categorías absolutas do fútbol español. De primeira non porque pois había parón por la selección e non xogou o Real Madrid, que é un dos equipos que seguimos, que ten peñas aquí en Culleredo. O outro equipo que seguimos está na segunda e ata onte era líder, o Deportivo da Coruña, que caía inesperadamente e de xeito estrepitoso en Málaga por 3-0. Analizamos a xornada con Fernando Blanco e con Fernando Sampedro. Que tal, compañeros? Que tal, Fernandos? Moi bo día. Moi bo día, aquí estamos. Hola, bo día. Bueno, a ver, hoxe rajo eu, que son deportivista, estou moi enfadado. A ver, rematou, xa sei que non, vou exagerar, rematou a era Hidalgo. Hai que pedir a dimisión de toda a directiva e de todos os xogadores e do corpo técnico do Deportivo, ou non? Permíteme tomar a palabra en primeiro lugar, porque é que é o de sempre. En serio, vou pensar que o estás dicindo de coña, Fran, porque... Bueno, hai 2 semanas alguén, porque perdera o Madrid, tamén estaba moi cabreado, Sí, pero non se pediu dimisión de ninguén, Bueno, non, decías que querías votar a todos os xogadores, polo menos. Non, de eso nada. Bueno. Eu só quero votar a un, que empeza por V, punto. O resto... de momento pode seguir estando aí, pero eso non toca hoxe. Insisto, non pedín a cabeza de ninguén. Si que había que axustar e mirar algunha cousiña, intentar apretar algún tornillo. Pois o mismo que haberá que facer aquí na Coruña, non? Co Depor. Perder un partido que, a ver, eu onte vin o partido. Bueno, sí, a ver, equivocouse en certas cousas, non lle saíron ben, pois, a ver, pois, sobre todo, non sei, había moita separación entre líneas, non sei se é algo xa que ocurriu en outros partidos, non lles deixaban facer transicións, o Málaga estaba moi ben colocado, moi atento, moi centrado, non? Cousa que o Deportivo igual pecou un pouco de sobradez. Espero que non. E cando lle viu as orellas ao lobo, pois é cando lle caeu o segundo gol, non? Se non houberan anulado ese gol de Saka, pois que podría haber pasado? Pois eso xa, aí xa entramos no terreo da especulación. A ver, que sí, que non fixeron un bon partido, pero tampouco tan malo como din algúns, ollo, que tiveron as súas cousas boas. O que pasa é que, claro, tivese o guarismo 3-0, con un equipo que estaba na cola prácticamente de terceiro, de cuarto pola cola, e lle mete un 3-0, ainda que sea na súa casa o líder, e claro, ese líder pois queda magullado, non? Queda doído, no seu amor propio sobre todo, porque non hai nada decidido. Agora é líder o Cádiz, bueno, se sigue o Depor en postos de ascenso, creo que todos firmamos, tamén me incluo, acabar así a tempada. Fernando Blanco, ti que dis, como analizas o partido? Home, penso que é unha derrota moi dolorosa, pero empezache con moita forza, como a pedir a dimisión xa de Hidalgo, a Xunta, o Consello. Xa digo que o digo de broma, pero vamos a ver. Bueno. Pero sí que hai que dar aí un toque, porque eu quero decirvos, non vos esquezades, o Depor leva, dende que chegou ao liderado, 3 xornadas sin gañar, con un partido que tiña prácticamente gañado, aquel partido que acabou empatando, ahora non me dou conta, hai 2 xornadas, despois foi o empate con o Almería en a casa, pero o partido anterior... Ti dis o do Eibar. O do Eibar, efectivamente. O tiña gañado, o perdeu no desconto por un despiste tremendo, por baixar os brazos. Eleva 2 puntos de 9. Fernando Blanco, algo hai que facer, non? Home, sí que é verdad que pues bueno, tuvo as ausencias, as disculpas que deu ayer tamén Hidalgo en roda de prensa despois de finalizar o partido, de que si Luis Ben non dormira, que si está fatigado, a lesión do lateral, eso, penso que lles afectou moito. De todas formas, eu creo que onte o que tiña que salir a rolda de prensa para min porque ademais viaxe con eles, con todo o equipo, é o psicólogo, non? Eu creo que
vin ao Depor que xa baixou os brazos antes de empezar o partido, no sentido de que o Málaga tiña 9 ausencias, porque aparte de 7 lesións tiña 2 cas seleccións, un con España e outro con Irlanda. E creo que menospreciaron un pouco o rival, ¿no? O equipo verse líder, que non perdera... Sí, que non perdera ningún partido, e dixo, home, o Málaga en posición de descenso, que levaba 4 derrotas seguidas, que resulta que lle faltan 9 xogadores, pois bueno, creo que aí non entraron ao partido, que pasa que o Málaga con 2 chavales da canteira, como son o Chupete e o que meteu o segundo gol, pois bueno, lle complicaron a vida ao Depor, ¿no? Non contaba con esa derrota, e menos en ese campo, pero bueno, é un caso puntual que estaba claro que algún día tiña que perder, pero que seguramente que non esperaba que fose ali, ¿no? Pero ayer foi ese partido malo que vas a ter seguramente varios ao largo da tempada, e onte foi un deles. O que pasa é que, Fernando, precisamente, acabas de decir, non? Esa que le chamáballe sobradez antes Fernando Sampedro, e ti falabas de que quizáis o mellor tiñan que sair xa enchufados. Eso é o que indigna un pouquiño ao espectador, e sobre todo tendo en conta que tamén hai que analizar a falta de acerto, poucos goles despois de o bo inicio de Liga, poucos goles marcados nos últimos, con este 3 partidos, e moitos encaixados, non? Sí, bueno, eu creo que a verdade é que onte o Málaga me parece que chegou 4 veces e meteu 3 goles, o sea, estuvo acertadísimo, ¿no? Pero, sin embargo, o Depor, bueno, pois tuvo moitos desaxustes, o que comentaba antes Fernando, tuvo unha zaca, así que, a verdade, para min, ayer o comentaba co partido en directo, que o gol de Zaca estaba anulado porque lle mete un codazo, eso, pues bueno, según o reglamento, sí que é verdad que o árbitro non o ve, pero se chaman do VAR, o normal é que o anulen, ¿no? Pode haber tamén un penalti a favor do Depor, pero con eso xa te se contar, o sea, eso é o tema de cada fin de semana, con o tema arbitral, ¿no? O sea, non acertan sempre, o sea, teñen que estar mirando os goles, e gracias que na segunda e na primeira, bueno, pues non pasa como segunda ref ou a categoría femenina, que aínda que se xa gol teñen que ir a revisalo ao VAR e estar mirando e pasar a tarxeta para que revisen as xogadas, senón estes partidos se fan eternos, ¿no? Pero sí que falábamos creo que foi 2 xornadas do Turmalé, que se lle presentaba ao Depor no mes de outubro, co tema do otoño, a ver se era capaz de superalo, porque sabíamos que iba a ter partidos complicados, o mismo do Almería, que empezaba aí, despois tiña o Málaga, ten o Racing de Santander ahora fora, que tenan despois o Valladolid. Entón, bueno, penso que un pouco, pois, xa lle entrou a páxara. Eu creín que iba a ser en Santander, daba por que este partido de Málaga o iban a gañar, e, sin embargo, pues bueno, pues xa se anticipou. Entonces aí van a entrar as dúbidas ahora cando vayan a xogar o sábado ao campo do Racing de Santander, ¿no? E decía antes Fernando Sampedro, esa ir un poquinho de sobrados, ti falabas de ese o mellor baixar os brazos e confiarse. Aquí máis culpa da plantilla, ou o adestador sempre teñen algo que ver no seu papel, non? O mellor no descanso dice, que pasa aquí, non? Ou non? Ou quizás fixo o que tiña que facer e non estiveron os xogadores, porque aquí evidentemente algún fallo hubo. A quen lle preguntas? A Fernando? Eso. A calquera dos dous. Bueno, nada, penso que outras veces ten reaccionado ben. O sea, temos dito de Hidalgo que bueno, que ve moi ben o fútbol e que non é moi normal en moitos adestradores facer os cambios no minuto 46 cando non ve algo que lle guste e aproveita o descanso. En esta ocasión, pues bueno, tamén o fixo, meteu a Stoico, sacou a Villares, pero non lle deu resultado. O sea, o equipo segueu xogando mal, e non sei por que motivo, pois a línea defensiva
o non xogar Cagliata e meter a Escudero, Loureiro, que estaba xogando xa sempre de central, o desplazan ao lateral dereito, ainda que ele é lateral dereito, pero entrou Arnau, que para min non está atravesando un bon momento, e iso, pois, bueno, fixo unha defensa un pouco de mantequilla, prova é que de 4 tiros meteron 3, o sea, que para min o fallo, eu comentaba ayer, que eu en lugar de facer os cambios como fixo Hidalgo, prácticamente toda a línea de medio campo, que retirou a Luismi, retirou a Villar, retirou a Grajera e retirou a Soriano, eu houbera feito na línea defensiva. Non sei se tería xogadores para facer ese recambio. Pero ese é o problema, a quen mete, non? Tal como estaba ayer o equipo, a línea defensiva, que estaba como un flan, os que tiñan que sair do campo era a línea defensiva, está clarísimo. E a quen metes, Fernando? Porque Escudero está defensivamente, ten parte de responsabilidade, me parece que no segundo gol, no segundo ou no primeiro, nun que remata, pues, con el en riba, remata a placer o xogador do Málaga. Comas, como diste, está totalmente fora, aínda non entrou non fixo a pretempada. Loureiro non pode estar nos dous lados, coa Gliata creo que estaba indisposto, Ximo está fora, está lesionado e vai para longo, pues metes ao canteirán Samu, que tamén o fixo, non? Tiña Samu e tiña o lateral dereito do Fabril a Quique Teijo, que estaba na convocatoria, que tamén está xogando, e igual que meteu a Rubén López de lateral, pois, oye, se estás perdido, polo menos mete os chavales e reservas os outros xa para Santander, por sábado. Se estás perdido, que vas a hacer? Claro. Bueno, entón, para vos, un borrón que hai que seguir e punto, non? Sí, non é ni moito menos definitorio el tropezo, pero non é para lanzar as campanas ao bo. Será cuestión de empezar a preocuparse si, por exemplo, este sábado en Santander se repite a historia. Entón sí que si non se volve a puntuar polo menos contra o Valladolid a final de mes, pois aí sí que xa... Pero mira, os feitos non minten, o decías ti mesmo, Fran, nos últimos 3 partidos só acadou 2 puntos de 9, e sin embargo sigue segundo na clasificación. Sí, gracias a que o Racing tamén perdeu co Sporting, claro, con unha decisión arbitral moi así. O que lle pasou contra o Depor lle está pasando cada semana, lle vai seguir pasando a algún dos de arriba. Non todos van gañar todo. Xa non en enfrentamentos directos entre eles, sino tamén cos da zona baixa, que de momento algúns xa lle están empezando as urxencias, como o Zaragoza, que xa bastante drama ten, e non che digo nada si acaba descendendo. Pero bueno, é o camiño inverso que xa recorreron algúns, que aquí o Deportivo coñece ben, o Málaga tamén. O sea, que espera que empecen as urxencias os de abaixo, que isto se vai igualar todavía máis. Pero bueno, de momento un aviso, mal partido, que eu non, xa digo, o dixen ao principio, non ven tan mal. De feito, o Deportivo é que en xeral tivo máis ocasións, co Málaga. O que pasa é que non as convertiu. Estaba moi desordenado, cousa que o Málaga literalmente estaba cada un no seu sitio sempre. Era un partido moitísimo mellor que... E correron máis. Correron moitísimo máis. Vamos, que parecía que estaban algún deles, sobre todo da parte de arriba, os rapaces que meteron os goles, Chupete, sí, Antonio Rodríguez. Chupete, sí. Vale, pues vamos. É que si alguén non coñece a ningún xogador dos dous equipos e ve o partido de onte, e eu digo, non, o mellor é ese tal Jeremai, é a figura do... Bueno, non me vaciles, porque... Bueno, a ver que pasa. O Chupete o Rodríguez o merendaron con pataca. A ver que pasa este fin de semana. Ainda así o Deportivo ainda tivo algunha ocasión, home. Sí, home, pero... Claro, que non a convertiu. No.
Certamente, como nos outros dos partidos anteriores. O Deportivo se enfronta esta fin de semana que ven, como decían os dous Fernandos, o Racing de Santander. É un partido difícil, segundo xornada fora con domingo, 6:30 da tarde. E o Real Madrid, despois do parón das seleccións, ten que ir ata o campo do Getafe. Vai xogar o domingo ás 9 da noite. Esta fin de semana non xogou por mor das seleccións. Como vedes ese partido? O Getafe, que empezou ben, pero bueno, pouco a pouco se vai desinflando un poquinho, está na parte media da táboa, e o Madrid a defender o liderado. Home, sí, a ver, o Getafe sempre é un campo difícil, sempre se fala do antifútbol, non? Do Getafe, da intensidade, da violencia incluso, non? Que se tilda aos equipos de Bordalás, que, bueno, algo de eso algo hai, evidentemente, pero tampouco é tan fiero o León como pintan, non? O Getafe é un equipo correoso, pero logo, a ver, futbolísticamente, a hora de ver un partido como espectáculo, como entretenimento, a verdade é que é do peorciño que podes ver, creo que nas 5 grandes ligas europeas, futbolísticamente falando. É un equipo eficaz hasta certo punto, que, como digo os argentinos, moi cancheiro, non? Pero vamos, é que a mí en Bordalás non me gusta nada. De feito, é que só vale para o Getafe, porque as súas aventuras fora dai é que o despediron con caixas destempladas nos primeiros meses, non? De calquer outro lado. Getafe a súa casa e aí si se move como pez na auga, non? Porque lle deixan facer, desfacer, aínda que non lle traigan os xogadores que pide, porque o Getafe pois, é un deses equipos que non é malo, que ser así, de retales, de xogadores que... Mira o Superdepor da época histórica. Sí, pero mira que ben lle foi, é exactamente o mismo caso. O que pasa é que, claro, son épocas distintas, pero bueno, que o Getafe igual engancha, se meteu algunha outra vez en Europa, creo que un par de veces mínimo, chegou a unha final da Copa do Rei tamén, unha ou dúas. Creo que non ganou ningún, corrixídeme se me equivoco, pero creo que non chegou a ganala, pero sí chegou a unha ou dúas finais. Bueno, levan 20 anos, creo que descendeu unha vez ou dúas e volveu a ascender de inmediato, vale. O sea que, bueno, pois é un equipo que casi sempre da man de José Bordalás, non? Bueno, independentemente de que a mí me poida gustar ou non, pois algo de mérito ten. Que é un fútbol diferente, pasado de moda, que vale, moi físico, moitísimo máis físico que técnico, evidentemente, bueno, pero mira, lles vai funcionando. Co cual é prácticamente o oposto ao Real Madrid, pero bueno, ainda así, son dous estilos diferentes, home, a calidade do Madrid debería se impoñer, pero que lle pregunten a Barcelona, que nos últimos anos o Getafe lle dou máis dunha dor de cabeza. Sí, está atragantándose. É un deses equipos dos que eu nunca me fío, nunca me fío, porque che pode dar unha bofetada cando menos lo penses. E a ti, Fernando, te gusta o xogo do equipo de Bordalás? Bueno, é un xogo distinto ao que fan a maioría, non? Non me disgusta, sobre todo cando xoga contra equipos de superior categoría. Me refero non de outra división, pero sí como potenciales como Barça ou mismo Madrid ou Atlético de Madrid, pues bueno, para igualar eses equipos non lle queda outra que o pelear eses duelos un contra un que normalmente os gana todos. Entonces, bueno, hai que ter a xente moi mentalizada aos xogadores para facer ese xogo partido tras partido, que efectivamente a moitos adestradores do equipo contrario non lle gusta, porque despois é un xogo marrullero, están sempre ao límite do reglamento, perdendo tempo, pero son as armas que ten o estar en un equipo de mitad de tabla, e se queres manterte aí nesa categoría é a base de moito esforzo. Penso que o adestrador idóneo para aí é Bordalás, desde logo, porque se o meten outro equipo que teña que facer outro xogo combinativo de toque, igual o pasa mal, ¿no? Pero eu seguro que vai sufrir máis o Madrid xogando contra o Getafe
que o Barça co Girona, porque este ano Girona vai aí abaixo, bueno, espero que o Barça non teña tantas dificultades, pero sí que o Madrid, como non gañe ou meta o gol pronto, vai a sufrir moito. E logo, pues, bueno, ten que ter en conta que tantas veces falamos de aquí, ¿no? De que os partidos das seleccións, eso, pues, a estes equipos grandes lle pasan factura, porque lle levan moitos xogadores, é un desgaste tremendo, moitos viaxes, e a maioría... Bueno, esta volta non que non saíron de España, E cada día están devolvendo a Barcelona a un xogador do Barça. Sí, a Ferran nas últimas horas, non? Hoxe volve Ferran Torres, o sea que cada día van liberando a un. Cada día se están lesionando máis, non sei se é que abandonan o barco ou é de verdad, sí que coincide varios. Eu quero ver cantos deses xogan este fin de semana. Porque o ver a eses xogadores é unha cousa un pouco extraña de que non xoguen, o sea, de que coincidan tamén moitos do tema do Barça, ¿no? Como é Lamine Yamal, Dani Olmo, e ahora Ferran, e sin embargo, sí. Pues bueno, ayer ves que me chamou moitísima atención, que non comentamos antes, o xogador do Real Madrid, o Housen, que estaba ali na nosa ca camiseta do Málaga, e despois no vestuario celebrando o triunfo con eles ali facendo a foto. O sea, non sei se gustará moito a entrada do Real Madrid, pero totalmente lícito, están en categorías distintas, é a súa casa, el naceu ali, el creceu ali, xogou no Málaga. Vetado en Riazor xa, vetado en Riazor. Sí. Que, aunque podamos fichar ou non o fichamos xa nunca. Que vos pareceu, por certo, xa que falamos da selección así moi brevemente, que se nos vai o tempo, que vos pareceu esta fase de clasificación? Hombre, España non debería ter ningún tipo de problema. Eu pensaba que era Turquía o rival máis forte, tampouco lle durou moito no partido que tiveron alá. España está clasificada, non? Pero Turquía acaba de meterlle 6 a Bulgaria, que é o rival de España mañá. Home, a Bulgaria. Xa viches os que lle meteu... Que llevan 12 a Bulgaria. Xa viches os que lle meteu España a Bulgaria tamén? Sí, a ver. Creo que eses partidos todos son un pouco como de relleno, porque teñen que xogar todas. Pasa como o tema da Champions, que ahora quixeron cambiar e facer como unha clasificación única, pero hai partidos estes que eu creo que non tiña que xogar. Pasa como o tema de Andorra, con todos os respetos, me parece que leva un chaval daqui do Negreiro, que está xogando por aquí. Pois eses partidos teñen que xogar as seleccións, pero non pintan nada en esa fase. Tiñan que facer outro grupo ou un grupo B ou algo, porque non perde o aliciente do fútbol. O que lle meta 6 a Bulgaria, mete 7, hai unhas goleadas tremendas, penso que eso é desvirtuar un pouco o fútbol. Sí, este tipo de clasificacións así a mí me pareceme unha broma que ademais rompen o ritmo competitivo das ligas. E crea problemas coas lesións entre equipos e a federación, como está pasando en España, claro. E cos clubs, que ao fin e ao cabo son os que pagan, non? Eu, non son moi fan das seleccións, ni sequera dos mundiais, porque, claro, non son os equipos de todo o ano, non? Como quen di. Entón, sí, vexo evidentemente, vexo partidos na Eurocopa, no Mundial e tal, pero non os vexo un pouco tamén dende a distancia, non son forofo da selección española, non, pois un ano gústame máis unha, outro ano gústame máis outra, outro ano non me gusta ningunha, bueno, hai un pouquillo, os vexo, digamos, desde un punto de vista moi neutral, non? Entón, pois, tampouco non vos confundades, que non son do Real de Brasil. Bueno, así como está Ancelotti ali, o mellor, pues, claro, que ahora é o Real de Brasil. Entón, Bueno. Que quede claro. Bueno, pues a ver que pasa mañá con o partido en Zorrilla contra Bulgaria, despois volve a Liga con ese interesante Getafe Real Madrid e, bueno, con ese crucial, eu digo crucial, para ver como reacciona o Deportivo ante este primeiro treito e o primeiro turmalé da Liga en esa tentativa de ascender á primeira que ten o
encontro con o Racing de Santander en el Sardinero, ollo, ali en Cantabria, o domingo. Falamos de fútbol a semana que ven. Claro vale, que sí. moi ben. Gracias. Espero que teña suerte o Deportivo, como te decía no Sardinero, porque ayer, onte, me parece que era partido con o Sporting de Xixón co Racing de Santander, e expulsaron a 2 por último gol polémico que o árbitro dice que había pitado, e eles decían que no, esa xogada, a discusión provocou que lle botara Sangali e outro, non recordo quen era, 2 xogadores que son titulares, que se lle vai Os expulsou, non? Sí. Sí. lle vai ben ao Depor por esas 2 tarjetas rojas que son 2 baixas sensibles. Hai Sí. que aproveitar todo. Pero como salgan cos brazos baixados como outro día, non, Entón que queden a lixa. Eso, que xa non volvan. Con Hulsen tamén. E que xa non volven e a Hulsen xa non o fichamos. Está claro. Eso, nada. Fernando, moitas gracias aos dous. Mira, eso tamén lle pasaron ao Madrid contra o Valencia, que lle anularon un gol porque o árbitro había pitado medio segundo antes, se vos acordades, fai 2 temporadas. O sea que non é novo. Bueno, é o que hai e, bueno, lle dá un poquinho máis de pimenta a esta liga. Gañas de complicarse a vida aos árbitros, porque deixa acabar, igual que cando de un córner a favor onde pita antes de que se lance, deixa que lance, que máis dá un minuto máis que menos. Claro. Bueno, a ver que pasa a semana que ven, se non hai xogadas destas, se triunfa o fútbol normal, os que teñen que gañar gañen, os aficionados despois que non se nos indixeste a cena do domingo. Fernando, grazas, ata a semana que ven. Unha aperta, ata a semana.